Como temos denunciado reiteradamente dende o Bloque Nacionalista Galego, Vigo atravesa unha situación límite de clara emerxencia no que ten a ver coa vivenda. Así o sinalan de maneira incontestável os datos oficiais nos que vemos como o prezo dos alugueiros na nosa cidade aumentou no último ano por volta dun 9% e nos últimos 5 anos xa acumula unha suba de máis do 30%. A isto engádese o avance sen freos da ameaza ultraespeculativa dos pisos turísticos que xa son máis de 2.150, o que supón un incremento do 217% en apenas 3 anos, que é case o dobre da media das 7 cidades galegas. Cando hoxe, ademais, temos menos de 400 pisos dispoñíveis para alugueiro residencial que escalaron a prezos imposíveis que xa superan os 710 euros mensuais para vivendas de 70 metros cadrados e con actualizacións dos arrendamentos moi por acima do límite do 3%. E mentras, segue habendo máis de un desafiuzamento ao día en Vigo sen ningún tipo de alternativa habitacional. Diante deste gravísimo problema social, vemos como a Xunta de Galiza do Partido Popular non ten o máis mínimo propósito de reverter o desmantelamento das políticas públicas de vivenda que leva aplicado nos últimos 15 anos. Pero tamén asistimos, e temos que denuncialo, a como o Goberno municipal de Abel Caballero insiste nunha injustificável política de brazos caídos. Neste sentido, compre lembrar que o mesmo Caballero que, como candidato, prometeu construir 6.000 vivendas protegidas en 2007 e ata o día de hoxe non construiu ningunha, ou que prometeu a creación dunha axencia local de vivenda que nunca chegou a nacer, ven de vetar todas e cada unha das enmendas do BNG cos que defendíamos destinar como mínimo 3,5 millóns de euros dos orzamentos municipais para poder iniciar o despregamento dunha enérxica política local de vivenda. Porque sí, o Concello pode e debe facer moito máis. O problema da vivenda en Vigo require de medidas concretas aquí e agora, porque non se vai resolver esperando ao desenvolvemento dun novo plan xeral que desiste de mobilizar a vivenda baleira e que, por non contar, non conta nin con planificación detallada para a práctica totalidade dos novos ámbitos a urbanizar. A solución non vai ser tampouco promover apenas 28 vivendas en Esturáns a través dun modelo privatizador co que Abel Caballero quere meterlle nas mans de especuladores da construcción a xestión desas vivendas por 50 anos. Nin tampouco vai vir de anuncios inconcretos de posíveis acordos coas EPES, coa Sociedade Estatal de Xestión do Solo. Por iso, ante a falla de resposta da Xunta do Partido Popular e do Goberno de Abel Caballero, o Bloque Nacionalista Galego propuxemos hoxe na Xerencia Municipal de Urbanismo que o Concello poña en marcha un plan municipal de emerxencia habitacional. Un plan que, en primeiro lugar, execute as medidas recollidas na moción do BNG para frear o aumento do alugueiro aprobada no pleno de marzo deste ano e que permita atinxirmos o obxectivo concreto de que Vigo poida dispoñer dun parque público de vivenda para alugueiro social e accesível antes do 31 de decembro do vindeiro ano 2025 e que estea dotado este parque con como mínimo 250 vivendas. Unha meta de mínimos perfectamente factível, tendo en conta que en Vigo temos máis de 22.000 vivendas baleiras, das que 318 están en mans da banca privada rescatada con diñeiro público en a propia Sareb e que o Concello de Vigo conta, ademais, con preto de 200 millóns de euros de remanentes. Logralo suporía dar un paso decisivo, un paso moi importante para facilitarmos o acceso á vivenda en Vigo, que está a provocar unha continuada perda de poboación, como veñen de registrar os últimos datos de INE, mas, sobre todo, e o máis importante, permitiría garantir o primeiro dereito da cidadanía que é o de poder habitar a súa propia cidade.